Sí, bueno, eu, Marta Contá, como presidenta da plataforma Ulloa Viva, quería comezar esta rolda de prensa pois dando as grazas a todas as asociacións, colectivos e tamén as persoas individuais que de un tempo a esta parte nos están apoiando e nos están axudando a parar o que consideramos que é un atentado socioeconómico e medioambiental ao corazón de Galicia. Creemos firmemente que non se pode impoñer pola forza unha industria destas características en ningún sitio. Na Ulloa tampouco. As persoas que vivimos no territorio temos a obriga e o dereito lexítimo de defendelo, e así o faremos. Tamén cremos que un ben tan escaso como é a auga doce debe ser utilizado de maneira extremadamente responsable, pois todos sabemos que non vai haber máis auga. Isto é incompatible con hipotecar o río Ulla durante 75 anos, un río que atravesa Galicia e que por iso fai que todos os galegos e galegas sexamos responsables da súa defensa. Tamén imos defender o aire que respiramos. Non aceptamos de ningunha maneira ter que respirar máis de 8 toneladas de gases contaminantes e material particulado ao día. E tampouco aceptamos que a nosa terra tan biodiversa e rica que nos dá de comer a nós e ao noso gando acabe sendo unha gran extensión de monocultivo de eucalipto. Estar o 15 de decembro en Santiago de Compostela vai de defender os recursos e bens máis básicos que temos, terra, aire e auga. Xogámonos a calidade de vida, e non só a nosa, senón tamén, e de maneira máis drástica, a das nosas fillas e netas. O 15 de decembro manifestámonos a favor do futuro que queremos para elas, e por iso debemos estar todos xuntos berrando alto e claro, altri non. Porque o aire, a terra e a auga son nosas e das nosas fillas, e non da celulosa. Estamos na obriga moral de defendelas, xa que, a nivel administrativo, a Xunta de Galicia está cegada polos cartos. Polos cartos que saen de privatizar esa terra, aire e auga, e que nos queren obrigar a vivir peor. A Xunta non quere escoitar aos veciños e as veciñas que con máis de 23.000 alegacións dicimos alto e claro, altri non. Négase tamén a darlle a importancia que teñen 20.000 persoas berrando xuntas en Palas de Rei, altri non. Négase tamén a facilitarnos, ás veciñas que nos persoamos en contra desta macrocelulosa, os 14 informes que din que ten e filtranos a prensa afín de maneira intencionada para confundirnos. Desoe o máximo órgano consultivo que ten, o Consello de Cultura Galega. E nós preguntámonos, con toda a humildade, que clase de goberno é isto, si todo lle vale e si isto é o que lle merecemos os galegos e galegas. Tamén quero recordarlle ao señor José Soares de Pina, CEO de Altri, que non ten cita máis importante o próximo 15 de decembro que vir a Santiago de Compostela, para ver oír, en primeira persoa, o rechazo máis absoluto ao proxecto Gama. Este home dixo, en rolda de prensa aquí en Santiago, e cito textualmente, nós non facemos investimentos en espacios onde as comunidades donde nos integramos non nos queren. Polo tanto, exixiremoslle pasado este 15 de decembro que rompa a súa intención de instalarse no noso territorio e se vaya, que cumpla a súa palabra, se que ten algún valor. Porque nin o necesitamos nin o queremos. E isto, en algún momento, lle vai ter que entrar na cabeza tanto a él como ao señor Rueda e ao seu goberno. E para rematar, queremos recordar, por se algún aínda non se enterou, que somos simplemente veciñas e veciños que queremos vivir en paz, que pretendemos vivir cunha calidade de vida alta e coidar os recursos dos que vivimos para nós e para que cheguen para os nosos fillos e para as nosas netas. Entón, facemos un chamamento a todas as persoas que comparten estes principios e que queren un futuro para os seus fillos e fillas a que veñan a Santiago de Compostela e veremos xuntos, todos xuntos, altri non. Eu quería recalcar que nos últimos tempos estamos vivindo uns momentos bastante críticos para este país. Por qué? Pois porque realmente estamos contemplando que a Xunta de Galicia está recortando deliberadamente a participación cidadá. Está recortando a participación cidadá
en todos os consellos consultivos, está recortando a participación cidadá cando emite requerimentos aos alegantes, aos máis de 23.000 alegantes, pedíndolles que justifiquen o seu carácter de parte interesada. Ou seja, está eliminando alegantes, está recortando a participación cidadá, que quero lembrar que é un dos piares fundamentais da democracia. Unha democracia sin participación non é democracia. E isto ten que ver coa deriva que está tomando o Goberno da Xunta de Galicia de defender os intereses alleos a este país, de defender os intereses das multinacionais que veñen a roubarnos os nosos recursos e a deixarnos a contaminación, e que van destruir os piares dos nosos sectores produtivos, tanto o agrogandeiro como o do mar, como o turístico, que vanse ver seriamente afectados por estas actividades. Estas actividades que a Xunta de Galicia non ten reparo en declarar estratégicas. Cando hai 2 días, negouse no Parlamento de Galicia a declarar de interese xeral as actividades de pesca, marisqueo e acuicultura extensiva do noso mar. Son claramente 2 varas de medir. A Xunta de Galicia nestes momentos está practicando unha política con 2 varas de medir. A dos sectores productivos, ou seja, a do conxunto de galegos e galegas que defendemos vivir neste país dignamente, eso é unha vara de medir, a vara corta, e outra a vara para as grandes multinacionais, as élites económicas, que evidentemente en connivencia co poder político queren mudar o modelo productivo de Galicia. Porque está claro que o obxectivo é mudar o modelo productivo de Galicia. É mudar a nosa paisaxe non só xeográfica, sino tamén cultural. É mudar os cementos da nosa sociedade. Son miles e miles de familias as que se van ver afectadas por estas actividades. Son miles e miles de galegos e galegas as que viven do sector agrogandeiro, do turismo e do mar. Son familias normais, como as que representan as persoas que estamos aquí todos diante de vós. E nós pensamos que a Xunta de Galicia está colocándose no lado equivocado. Está colocándose do lado das élites económicas. Está colocándose do lado da depredación do territorio, da contaminación dos ríos e rías e do aire. E non está defendendo o futuro, porque o futuro para Galiza está vencellado totalmente a defender os sectores productivos, está vencellado a defender o sector do turismo e está vencellado directamente á soberanía alimentaria e a actividades que sexan sostibles diante dun escenario de cambio climático. E xusto as actividades que defende o Goberno da Xunta de Galicia son o contrario. Son actividades altamente contaminantes que favorecen o cambio climático e que destrúen a nosa soberanía alimentaria. Por tanto, estamos en unha situación de encrucillada. Este país está vivindo unha situación de encrucillada e temos que facer, e facemos hoxe, un chamamento ao conxunto da sociedade galega a que reaccionemos. Temos que defender o noso, temos que defender este país, temos que defender os nosos sectores productivos, temos que defender o noso futuro e o futuro de miles de familias que están detrás nosa. Moitas grazas.